Comezamos entón. Bueno, buenos días a todas e a todos. A vida de movernos continúa imparable, ofrecendo alternativas para o lecer tanto físico como mental e para ir recuperando pois, o gusto por disfrutar dos espazos públicos e o gusto por disfrutar da complicidade das persoas, da xente en xeral, non? Vimos xa de ofrecer talleres obradoiros de danza urbana, de hip hop, de yoga, de pilates, de breakdance, de marcha nórdica, contra a ansiedade, mindfulness, risoterapia, nun intento, como decía, por trasladar á rúa esa necesidade que temos de volver a sentirnos, de volver a vernos, de volver a rir xuntos. Esta pandemia, eu digo sempre, deixou importantes secuelas emocionais, deixou familias que perderon membros, deixou secuelas físicas e tamén deixou unhas secuelas de carácter psicolóxico importantes. Deixou tristeza, deixou ansiedade, depresión, e tamén, e por eso desde o Concello, a través deste programa da Vida de Movernos, queremos aproveitar para os espacios públicos para loitar contra esta situación de tristeza e contra esta situación de depresión que nos deixou a pandemia. Recuperar as ganas de sair da casa, de encontrarse e atoparse con xente, agora que xa as restriccións van sendo cada vez menores, aínda que haya que manter a prudencia, recuperar o gusto por facer actividade física, a sensación de volver a rir todos xuntos, pois é moi importante. E nese sentido, pois, o próximo taller que vamos a facer os días 29 de outubro e 5 de novembro, pois é un taller de percuterapia. Un taller que nos permite enriquecernos tamén desde un punto de vista sensorial, ademais de traballar a relaxación, o coñecemento personal, dende a percusión corporal, a alternativas vocais, tradicionais, é dicir, trátase de buscar, sobre todo, o benestar mental, o benestar emocional, disfrutar, pasar un rato agradable, aprender a disfrutar con nós mesmos e aprender tamén a rir e sorrir e incluso rirnos de nós mesmos, que é un exercicio fantástico. E, por suposto, traballar na mellora das relacións personais, aliviando todas as tensións que, sin duda, levamos acumuladas durante moitos meses, non? Polo tanto, eu animo a xente a que xa dende agora mesmo, pois xa vaya anotando, son talleres de balde que se van a desenvolver na rúa, neste caso na Alameda. Temos un plan B, que é a Casa Azul en caso de choiva. Esperemos que non, porque a nós gústanos a rúa, aínda que poida facer un pouco de fresquiño, pero estáse mellor na rúa. E animo a todo o mundo a que participe destes talleres que sin duda van a axudarnos a avanzar tamén no noso propio coñecemento e tamén conquistando espacios de lecer e espacios de bo humor. Sempre, para terminar sempre, recomendando prudencia. Estamos salindo da pandemia, estamos salindo ben da pandemia, pero todavía estamos na pandemia. Por lo tanto, hai que ter máxima prudencia á hora de facer as cousas, non? Se fará todo cos protocolos requeridos e seguindo as instruccións das autoridades, neste caso sanitarias, non? E nada máis, insistir en que a xente se anime, que seguramente non, seguro que vai a pasar un rato moi agradable, porque Pedro Campos, que é o que vai impartir os obradoiros, xa nos deleitou na primeira feira Pontesán con unhas sesións de percuterapia nas que hasta eu participei e realmente son moi entretenidas e son un momento para desconectar. E por miña banda nada máis. Ahora Pedro Campos vos explicará un pouco en que consisten estas sesións de percuterapia. Bueno, creo que Tino ha definido bastante bien lo que es la prototerapia, ¿no? Y la prototerapia une varias ciencias, neuropsicología, neurociencia, la inteligencia emocional y la propia musicoterapia. En esta actividad, se trabajan cuatro disciplinas, que es la percusión corporal, hacer ritmo en el cuerpo, y esta es muy práctica porque la podemos hacer en cualquier momento, en cualquier situación en la que tengamos una cadena de pensamientos que nos estresen, que nos depriman o que nos generen una situación desagradable, emocionalmente hablando. La percusión alternativa, que no es más que hacer ritmo con cualquier cosa, con vasos, cucharas, mesas, sillas, la percusión instrumental, bueno, serían congas, timbales, bongos, y la percusión vocal. Es decir, hacer ritmo con la boca, donde también trabajamos lo que es la colocación del sonido, el control del aire por la laringe, por la faringe, entre otras muchas más cosas. La prototerapia ha tenido presencia ya en varios países, ha estado en Estados Unidos, en Rusia, en México, en Guinea Ecuatorial, en Cuba y aquí en España hemos estado por diferentes zonas de España. Lo que vamos a hacer en este taller, sobre todo es pasarlo bien. Vamos a pasarlo bien y el que venga se va a ir mucho más contento de lo que llegó. Habrá elementos también, como puede ser aparte de la percusión, la música. Habrá música también en directo, con la cual finalizaremos este taller. Decirles que también que la percuterapia no es una diversión, es una ciencia que se aplica de forma divertida. Yo creo que con esto, como lo ha dicho Tino, está bastante resumido lo que será esta actividad. Moi ben. Todo claro? Algunha duda? ¿Alguna cuestión?